A Xenta Escola número 4. En marcha. Titulares. Convivencia Noles Concepción Arenal. Primeira fase da convivencia que desde fai 2 anos vimos facendo co Instituto. Excursión infantil ao Acuario Finisterrae da Coruña. Este fin de semana voltamos ao horario inverno. Falaremos ademais con dúas mestras novas no cole. Chámanse Cris e Sandra. Están con nós desde o comezo deste curso. O tempo. Volta o verán, semana calurosa. Olle cos arrefriados e agardade para facer o troco de armario, polo menos ata o domingo. Por terceiro ano consecutivo, o Colexio Ludi realiza unha convivencia co Instituto Concepción Arenal, co curso de primeiro de la ESO, ao cal está adscrito. Consta de dúas partes. A primeira é cal se celebrou o pasado venres 17 de outubro, coa visita do noso centro ao Instituto. Ali reunimos todos os participantes desta convivencia e explicouse por parte do noso mestre Manuel e do director do Concepción Arenal, Tino, a saída que terá lugar o venres 24 de outubro. Co proxecto que imos aprender dos peixes. Os nenos e nenas de infantil traballaron durante unha semana na clase o que despois comprobaron na Casa dos Peixes, na Coruña. Foi unha saída moi divertida. O que máis gustou foi a visita ás focas e ao submarino onde vimos darlles de comer a distintas especies de peixes. Temos mestres novas. Sandra e Cris comparten docencia como novas mestras en práctica no noso cole. Con Cris está a nosa compañeira Nerea. Esta é Cris e está este ano en primeiro. Como é a túa experiencia no colexio? Está sendo moi boa, os mestres e os nenos acolleronme moi ben e estou moi contenta coa clase de primeiro. Son moi traballadores e moi bons, os rapaces. Vas a estar con nós o próximo ano? En principio, sí, aún quedanme 2 períodos máis de prácticas e se o colexio quere, pois repetirei aquí. Grazas, Cris. Gracias a ti. Lucía atópase falando coa outra compañeira, Sandra, que ademais xa estivo aquí o ano pasado. Bos días, Sandra. Buenos días. Como é a túa experiencia cos nenos de quinto? Pois moi ben, la verdad que me está gustando esta experiencia. O ano pasado estive con segundo, este ano con quinto, pero xa este ano dando clase e me gusta bastante. Recordas algo de cando eras pequena no colexio? Sí, teño moitos recordos e moitas experiencias. Canto te falta para terminar tu carreira? Pois estou no último curso, me queda a facer as prácticas, logo na universidade as optativas e por último o traballo de fin de grado. Cando remates, te gustaría venir a trabajar con nosotros? Sí, la verdad que me gustaría moito. Muchas gracias. Muchas gracias a ti. Co obxectivo de aforrar enerxía este fin de semana, teremos o segundo e último cambio de hora do ano. Será así como as 3 da mañá pasarán a ser as 2. Farase noite unha hora antes e amanecerá unha hora antes.
e moi calurosas. As altas presións que nos acompañan dende o domingo continuarán traendo aire cálido de África. Aínda que unha fronte pouco activa anubre os ceos un pouco xovos. Timos que falar de calor ata o remate da semana, con poucas probabilidades de choiva. Isto foi Meteoroludio. Ata a semana que ven. Xa o ven, non cambien polo de agora ao armario. E non esquezades cambiar o reloxo o despertador este sábado. Ata a semana que ven.